Este é o obxectivo que nos marcamos hai casi 30 anos, que nos creamos e integramos o Centro de Estudios Chamoso Lamas, que levamos en realizados xa 13 congresos, con máis de 250 traballos de investigación presentados e publicados sobre historia, arte, arqueoloxía, arquitectura, clima, medio ambiente, educación, entre outras disciplinas das comarcas do Carballiño e do Ribeiro. E temos organizado dúcias de roteiros culturais e visitas guiadas, así como diversas exposicións e outro tipo de actividades, ademais de albergar na nosa sede de Cabanelas unha biblioteca con máis de 7.000 volúmenes e libros. Os premios son moi importantes porque, aparte de ser un estímulo seguramente pois para escritores e escritoras, para investigadores e investigadoras pois deste país, dende logo tamén é un compromiso firme ca nosa lingua, son os premios literarios que premian tamén que un dos requisitos dende logo é facelo na nosa lingua, pero tamén buscamos que ser un estímulo para a lectura. Hai que poñer en valor o gran traballo que se fai dende o ámbito local, e eu aquí o primeiro que quero é reivindicar ese gran traballo na figura dos alcaldes e dos concelleiros que hoxe representan aquí, dos concellos de Boborás e do Carballiño, non? Que saben entender a importancia que ten pois ese traballo, esa conexión da cultura co territorio, non? En ese caso, pois, os maiores e os mellores axentes culturais que ten este país, posiblemente un deles reside na man da autonomía local, dos concellos. O traballo de investigación é un traballo, polo menos no meu caso, de pasar moito tempo só. Foron moitos anos e levoume ata ese camiño un pouco a conexión persoal que había na miña familia, é dicir, había moita base literaria, pero que non chegaba a través dos libros, chegaba a través das cancións. Entón, se cadra, todo ese impacto non fora ponderado na nosa cultura, en como contribuiu á exposición do canon. Foi un traballo só, pero un traballo moi feliz polos resultados que me deu e que permite abrir, creo, e digo humildemente, novas liñas de investigación dentro da filoloxía galega. Penso que vivimos unha situación en canto á lingua delicada, non? Referime no acto a unha situación de emerxencia, non? Porque está a ocorrer algo que non... Houve sempre problemas, evidentemente, adversidades, é unha cultura e unha lingua afeita, digamos, a loitar, navegar na treboada, non? Pero a circunstancia esta que digo de emerxencia é cando se produce unha perda de transmisión entre xeracións, non? Vemos que hai moita xente nova que está afastada do galego, non é que estean contra, pero que non o vive, non? E claro, é o noso tesouro cultural, igual que falamos de ríos, falamos de fragas, dunha natureza tan excepcional, a lingua, as palabras forman parte desa tradición.